imos dar paso á primeira ponencia do día, que na que Xosé Luis Reza abordará como elaborar un plan de marketing no contexto COVID-19. Probablemente todos os directivos que traballamos no ámbito xa sexa empresarial ou tamén no ámbito institucional, viñamos formados de escolas, de másters, nos que nos indicaban a planificación estratégica é fundamental, non? A planificación cada vez a máis anos vista. Supoño que agora todo isto terá mudado bastante e que agora o que temos é que aprender a traballar nun contexto de incertidume, porque probablemente esta pandemia non nos mudou a nosa mente para sempre. Probablemente o ponente nos poderá dicir algo máis sobre cales son as previsións e cales son o posicionamento que as empresas a nivel internacional están collendo sobre este tema, pero que seguro que seguir facendo plans, aínda que sexa a curto plazo, como digo eu, con un plan A, B, C, D, E demais, sexa a ferramenta necesaria para seguir traballando da man de vos profesionais nas empresas galegas. Xosé Luis Reza, tes a palabra. Pois moitas gracias. Pois tes razón, a verdade é que falar de planificación no momento que estamos vivindo é un pouco extraño, non? Porque precisamente o que hai que planificar é o día a día, e iso é verdade. Pero os fundamentos do marketing seguen sendo exactamente os mesmos, non? Iso sí que non varía absolutamente nada. E de feito o que está pasando agora, que é unha grandísima desgracia, e algo que era imprevisible, lóxicamente, non é a primeira vez que nos pasa. Nos temos vivido 3 ou 4 crises e iso forma parte un pouco do ciclo da vida, do ciclo da economía, que pasa que esta vez nos pillou co pé cambiado porque non esperábamos, non tocaba, non? En calquer caso, máis que falar da crise actual, eu creo que o que podemos facer é aprender un pouco das crises pasadas para entender que o mellor neste momento se poden dar incluso oportunidades de negocio. Antes de empezar, aparte de saludarvos a todos, por suposto, teño que saludar aos alumnos da Universidade da Coruña, aos alumnos da Universidade de Vigo do campus de Pontevedra, a EFA Piñeiral de Arzúa e hoxe a guía de Vigo que nos están seguindo, creo, incluso desde clase, o sea, que iso xa é tremendo, que eu de clase xa é unha cousa que se me ven meus pais, que non me ven, porque non están acostumbrados a estos eventos, estarían encantados, vamos, eles querían que eu fora profesor, co cual, que mellor que achegarme ás clases desta maneira. Bueno, vos poño unha presentación tratando de simplificar nun PowerPoint o máis importante que do marketing que temos que ter en conta. Porque, vou empezar a compartir, porque o marketing fundamentalmente, alguén me deixa compartir, tens que disculparme. Non sei se o vende, vedelo, ver? Sí. O marketing o que é ter o cliente no centro das nosas decisións, vale? Se temos isto en conta, e isto que parece unha cousa bastante fácil de entender e bastante de sentido común, non é tanto. Moitas veces nos atopamos en moitas empresas que están demasiado pendentes dos procesos de produción, demasiado pendentes dos produtos que fan, etcétera, etcétera, pero a pregunta de que necesita o meu cliente, cales son as súas necesidades neste preciso momento, mesmo co que estamos vivindo, pois a veces non se dan. E iso precisamente é o que diferencia unha empresa que está orientada ao cliente, por lo tanto, ten metido o marketing dentro do seu ADN, daquelas que non. Eu sempre poño o mesmo exemplo, e os que me escoitastes algunha vez, isto xa vos sonará. O mellor director de marketing do mundo é galego e chamase Amancio Ortega. En Inditex, o modelo de Inditex precisamente o que está, toda a organización de Inditex está supeditada a que o cliente quera. Os modelos antigos, non tan antigos, porque están vixentes da moda, realmente están pendentes do diseñador, non? Do deseño. Un diseñador definía unha colección, esa colección se producía, se presentaba en pasarela e a partir de aí sale ao mercado. Pero que pasa se eso non encaixa
cos gustos do mercado, dos clientes, etc. Pois, ao final, o que se traduce isto pois, en crear outras ferramentas como pois, as rebaixas, os outlets, etc. Pero Inditex, isto, entendeu que se podía facer de outra maneira. E o que fixeron foi precisamente atender a esa demanda e entendela, porque o que fixeron é empezar a tomar nota. Eu recordo cando era pequeno que estaba no Zara da Praza do Progreso en Vigo, e a encargada da tenda tiña unha libreta onde estaba apuntando todas as compras e as ventas que se facían ao día, e iso reportaba a central, e a central entonces empezaba a entender cal era o que realmente se estaba vendendo no mercado. Eso, a día de hoxe, a nivel internacional, a nivel mundial, síguese facendo. Eles fan unha colección pequena, que sendo Inditex unha colección gigante, pero sigue sendo para eles pequena, e en función de como vexan o que vai funcionando este ano, esta temporada, ou incluso semanalmente, pois entón a partir de aí cando empeza a moverse a roda. Os diseñadores empezan a diseñar, imaginade que na zona da India pois se vende moitísimo as zapatillas vermellas, pois empezan a darlle a volta aos diseñadores para facer zapatillas moi parecidas ás vermellas, as que hai que están funcionando nese mercado. E despois empeza todo o demais, pois os patrones, as fábricas de produción, onde estén, e a parte logística. Se estuveran pendentes, por exemplo, a parte logística, o que farían é esperar a encher un contenedor de barco, porque iso é o que maximizaría os costes da empresa, pero iso non é importante. O importante aquí é chegar co produto que realmente o cliente necesita, o cliente está demandando. E iso, esa pequena diferencia, que é bastante grande, que se practicamos, é o que fai que unha empresa este orientada ao cliente ou non. E iso é marketing. Realmente o marketing é puro sentido común na medida en que entendemos que o cliente é o que ten, é o rei, é o que toma as decisións por nós, é o que ten que, de alguma maneira, definir a nosa proposta de valor. Evidentemente, se un cliente que ao final non sexa rentable, se non ten moito sentido, pero na medida en que sexa rentable é o cliente o que toma as decisións por nós. Tendo isto en conta, o máis importante, o que temos que facer é analizar o mercado. Imaginadevos que vamos a unha batalla, que Napoleón vai a batalla de Waterloo e non ten nin idea de como está o inimigo, cantas tropas hai, se a noite anterior choveu, se está o terreo embarrado, se vai haber algún tipo de río polo medio que vai interromper a batalla, se os meus soldados dormiron de noite, se teño cabalos suficientes. Se vou a batalla sin esa información, seguro que a perdo. Esa batalla está perdida. Outra cousa é que a gañemos se teño esa información, pero desde logo, se non teño esa información, estou perdido. Eu atopeime ao largo de todos estes anos moitísimas empresas que non teñan información básica do seu entorno, do seu mercado para salir a batallar. E iso fai que negocios que a priori podían ser exitosos, pois non, sexan precisamente por non partir cun mínimo de información. Esa información é básica en calquer momento, agora en crise moitísimo máis importante, porque non é que este cambiando os paradigmas, isto que nos falábamos en marzo de que está cambiando, que vamos a ser, que isto vai cambiar totalmente a sociedade e as costumes e os consumos da xente, non é certo. O que sí é certo é que está acelerando procesos que estaban aparecendo e demais, que se están traendo, e o que fixeron foi acelerar. Todo o que ten que ver co comercio electrónico e demais, pois está acelerando o proceso. Pero non é que cambiemos especialmente, realmente somos animais de costumbres e é difícil que cambiemos. De feito, xa estades vendo que estamos en segunda ola precisamente porque non fomos capaces de conter esa necesidade que tiñamos de relacionarnos co resto da nosa xente, non? E iso é humano, iso é bastante difícil de controlar. Entón, nos en marketing o que facemos é tratar de entender como é este campo de batalla a través do que se chama análisis do entorno. É moi importante a investigación de mercado, moitísimo. De feito, nós, na miña empresa, que nos dedicamos tamén a eso, estamos traballando moitísimo nesa parte porque precisamente como hai incertidumbre, necesitamos información veraz, información de primeira man dese mercado que falamos antes, realmente estas empresas están demandando moitísima máis información que antes. Como dividimos? Pois dividímoslo en aqueles aspectos que son máis fáciles que son, neste caso, máis difíciles de modificar pola nosa parte, porque somos pequeniños e non temos capacidade de modificar o macroentorno, non somos capaces de crear políticas para temas demográficos, nin temas da economía, a crise nos ven dada.
nos ven imposta por un bicho e temos que afrontala. Pero esta información é fundamental. Temos que saber como nos afecta. Se estás vendo, por exemplo, a hostelería, como lle afecta unha decisión política, non? Pois ese tipo de cousas témola que ter permanentemente na mente, porque é o que me vai facer, polo menos, subsistir no momento de crise e, desde logo, incluso, chegar a ter oportunidades de crise. Como os decía antes, isto da crise, neste caso, sí que é coyuntural, non é estructural, pero sí que é certo que de algún xeito xo temos vivido antes. Vale? Entón, temos que sacar leccións das crises anteriores, porque isto é algo que sempre pasou. Vale? Estamos en Ourense, un dos aspectos que é unha crise permanente, aí sí que é estructural, que temos en Ourense precisamente a parte demográfica, non? Pois a parte demográfica, a pirámide poblacional de Ourense precisamente é unha pirámide poblacional invertida, non? En Ourense o que hai é moita xeneración maior e iso pode ser un hándicap ou pode ser unha vantaxa, depende do que nos queiramos dedicar. Por iso é importante entender o que vos decía antes, que necesita o meu mercado. Se eu quero vivir en Ourense e me gusta a poricultura e intento facer unha guardería, un sitio de bolas para os peques en Viana do Bolo, pois probablemente sexa complicado que ese negocio sea rendible a largo plazo, porque está claro que a pirámide poblacional non se axuda. Eso nos, como pequeno negocio ou como empresa, en que seamos bastante grande, bastante difícil de modificar, pero é un elemento que temos que ter aí para estar pendente dele e, por suposto, tratar de sacarse rendibilidade. De feito, unha das grandes empresas que temos en Galicia precisamente se dedica ao tema da economía silver, non? Que se chama Silver Economy, que é a terceira idade, que é precisamente a Fundación San Rosendo, que se dedica precisamente a temas de geriatría, de servicios para a xente maior, etc. Logo, por suposto, tamén temos negocios de termais e tal, pero precisamente é unha oportunidade, é un negocio que xurde nun contexto onde realmente se dá esta oportunidade, porque precisamente é un dos servicios que fan falta nun espazo onde a demografía está inversa. Isto que é de sentido común, como os dixen, o marketing de sentido común, pois témolo que aplicar permanentemente aos nosos negocios. Eu, que son de Ourense, me gustara moitísimo o tema da poricultura, teña clarísimo que probablemente na miña zona non sería un bo sitio para facelo. Pero outro contrario, sí, a parte da economía silver, sí. Como isto, o resto. A economía. En temas económicos, por exemplo, no 2008 vivimos unha crise estructural e aí houve moitísimos negocios que apareceron, que surdiron debaixo das pedras e foron negocios moi rentables. Cando estábamos escoitando nas noticias permanentemente a debacle, a crise que estábamos vivindo nese momento, houve empresarios que, entendendo a situación na que estábamos, pois volveron a lembrar o que nos pasaran nas crises anteriores e montaron negocios. De feito, se me pudedes neste momento falar, seguramente me diríades uns cuantos, porque estaban a pé de calle e moitos deles había moitísimos. Pois el compro oro, non? El compro oro, por exemplo, foi un negocio que en plena crise surdiu como as setas, de feito, ainda queda algún empezará a volver a resurdir neste momento, porque é un momento precisamente en crise onde o ouro, que era un valor refugio, pois se cambia, non? Pero como a ese máis, houve máis negocios, por exemplo, o negocio dos cash converters. En España non estábamos acostumbrados a reciclar, nin ahora sí, porque está de moda a sostenibilidade e tal, pero non éramos un país novo rico, e entonces temas de segunda man non era, eso era como moi dos países nórdicos, non? Pero en plena crise, precisamente, como temos menos capacidade adquisitiva e temos moito acumulado de tantos anos de novos ricos, pois a verdade que a parte de cash converters de segunda man, todas as aplicacións, Wallapop, este tipo de historias, pois teñen un resurdimento, non? Non son negocios que non existiran antes, senón que son negocios que se poñen o día, traballan coas novas ferramentas que existen no mercado, coas novas formas de comunicar, pero son basicamente os mesmos negocios que existen desde que existe a humanidade, vale? Pero hai moitos máis exemplos. En plena crise económica de 2008, pensade na cantidade de cuarentones que se quedan en paro
que de ter unha capacidade adquisitiva media, pois de repente pois, ten unha adquisitiva bastante baixa. Co cual, cal é a primeira decisión que toma un decisor inteligente? Pois deixar de pagar, por exemplo, o gimnasio. Ese gimnasio o que vamos, que é unha pasta, ou ese club social o que estamos pagando cada mes, pero que non vamos nunca, sempre vamos en setembro e en xaneiro, non? Cando facemos intención de volver a facer deporte, pero eso despois, cando empezas o día a día, pois deixas de tal. Bueno, pois xusto cando tens máis tempo, pero tens menos pasta, resulta que tens que dedicarte tens que facer deporte, pero non tens pasta para ir a un gimnasio. Entón, que fan os gimnasios? Por un lado, se converten en low cost e aparecen moitísimas marcas de low cost, de forma que están entendendo que neste mercado hai unha crise de capacidade de adquisición, por lo tanto, fan unha oferta bastante comedida e os que incluso así non van a un gimnasio, pois de repente poñes a correr, non? O que pasa é que correr, como é de cobardes, o que se fai precisamente pois facer running, non? Que é moitísimo máis moderno. Nos anos 80 o running creo que se chamaba jogging, pero eso como ahora non mola, pois se chama running, e de repente hai todo un sector, o sector de deportes chamados barra Decathlon que consiguen que a xente pois, por 20 euros se poña a correr, e aí é onde averiguamos que existen os pronadores e os supinadores, cousas que non sabíamos ata ese momento, e desde logo pois, nos poñemos como se non houvese mañá, poñémonos a correr, incluso algún de nós se poñen a facer o Ironman e cousas así, sen facer probas de esforzo primeiro, non vai a ser que tal, pero desde logo sí que é un sector que entende moi ben a situación na que está, porque non é unha situación nova, é unha situación que se repite cada X tempo, e entenden perfectamente o que teñen que facer. Modernizar o discurso, modernizar a mensaxe, pero, en calquer caso, volver un pouco ás orixes cando hai menos poder adquisitivo. Estamos falando de deporte, estamos falando de comprador e tal. Outro sector, por exemplo, é o tema da gastronomía, da alimentación. Acabámoslo de ver tamén na crise de marzo. Que pasa cando non temos poder adquisitivo? Cando temos poder adquisitivo, pois podemos nos permitir menos luxos e salimos a comer fora da casa moito menos. Hai restaurantes que se reconverten en restaurantes de mesa, en restaurantes taperías, e hai exemplos bastante importantes dentro, incluso nas estrellas Michelin en Galicia, que entenden precisamente, perfectamente, que o cliente xa non é que gaste máis ou menos, porque incluso pode gastar incluso o mesmo, senón que xa un tema de percepción. Xa non hai esa necesidade ou non hai esa, incluso dá un pouco de pudor en plena crise económica, cando hai unha parte da sociedade que está pasando mal, pois meterse esas enchentas po corpo cando hai xente que tal. Entonces se reconvirte un restaurante de mantel, se reconvirte nunha tapería onde pois con platos máis pequenos, probablemente con maiores márgenes, en maior rotación de mesas, pois se convirte nun negocio que iba a ser unha ruína, se convirte nun negocio mínimamente viable e incluso rentable. Vale? Estos son aspectos que, como vedes, veñen de fora, son aspectos que hai que ter en plena crise pero que funcionan. Pero é máis, en plena crise do 2008 e demais, a xente volve a facer calceta na casa. Chamanlle de outra maneira, busco un término inglés para que sea moi de moda, pero volvese a facer calceta. En plena crise volvese a cociñar na casa. De feito, se convirte nun fenómeno social. Barra Masterchef, hai alguén que ten aí que está sonando, Masterchef, por exemplo, é un fenómeno que ven a quedarse porque precisamente nos convertimos en cociñeiros, non? O non poder salir a comer a casa e tratar de buscar, pero non querer parar de disfrutar da boa comida, pois nos convertimos en expertos culinarios, non? Nos convertimos en reposteiros. A miña abuela facía biscoitos. A miña abuela, que morreu, a miña abuela, de aí do Carballiño, facía biscoitos e era fruto dunha economía de guerra, de posguerra, lógicamente. Eso sí que foi unha crise brutal. Eso, ni siquiera hoxe somos capaces de entender o difícil que foi aquilo. A miña nai, que nos anos 80 unha crise bastante importante, facía cakes, porque non era o mesmo. De feito, a miña nai, que se chama Carmen, facía chamar Mari Carmen, porque eran elementos de moda. Hai que ter en conta tamén as diferentes épocas nas que estamos vivindo. E neste momento, que se fai? Pois faise carrot cakes, fanse muffins, fanse unha serie de... o mismo biscoito que facía a miña abuela, pero traído ao momento actual. E isto
pode ser unha oportunidade de negocio para según que empresa. Despois poñovos un exemplo precisamente na P de distribución, vale? Porque desde logo houve xente que soubo aproveitar a crise de 2008 e probablemente a esa xente que este aproveitando isto. De feito, tamén intentarei poñer algún exemplo. A tecnoloxía, a internet, cando chegou, realmente rompeu, arrasou con sectores completos. Eu traballei no sector da prensa durante 6 anos e precisamente o internet foi e sigue sendo un gran problema, porque realmente o que se fixo foi regalar o contido que realmente era core, era o negocio en sí mesmo. E iso foi un gran problema de sector, non foi, nadie tuvo a culpa, é un tema de sector porque se enganchou unha moda que era o tema das nos anos 90-2000, e claro, tratar de cobrar por un produto que está ao alcance de calquera, pois é moi difícil. De feito, estánse facendo moitas cosas desde entonces e agora parece que hai un modelo que empeza a funcionar que é o freemium, non? Pero non lle pasou solamente a prensa, todo o que teña que ver co audiovisual, as discográficas, nadie pensaba que se iba a consumir como se consume agora mesmo a música, como se consume o cine, como se consume a tele, son cousas que están vindo gracias á tecnoloxía e hai sectores, hai empresas que se están forrando porque o están facendo moi ben e están sabendo entender cales son as novas necesidades dese consumidor final e o tema de suscripción, o tema da televisión por pago, por suscripción, pois está facendo Netflix, HBO, e toda esta xente, pois desde logo é algo que é asumible por bastantes bolsillos, desde logo é unha forma de consumo moi diferente a como estamos acostumbrados a tal. Pero tamén, como vedes, tamén hai oportunidades e hai outros que sufren, non? Eu coñezo xente en Galicia que gracias á tecnoloxía pois está creando novos modelos de negocio en base incluso a produtos tan bellos como poden ser os disfraces, non? Eu teño un amigo en Ponteres que se chama Roberto, que ten unha empresa que se chama Don Disfraz, e factura moitísimo, xa factura millóns de euros, ten unha facturación importante, non a sei, non podo, non tal, pero unha facturación importante a raíz de unha oportunidade ou unha visión de negocio que viña xa da parte dos seus pais. Os seus pais tiñan unha tenda Esperancita, a súa nai tiña unha tenda en Pontereas e xa vendían disfraces na época do Entroido, pero Roberto soubo entender que eso se podía vender a través de novos canales e realmente internet era unha nova oportunidade, vale? Dunha crise probablemente dun sector como pode ser a tenda de barrio naquel momento, cando eu vivín cando era pequeno, desa crise naceu unha oportunidade de negocio de un negocio novo e rentable como é precisamente Don Disfraz, que aparte ten moitísimo mérito. Aspectos culturales, temos que ter en conta totalmente como son as culturas dos mercados nos que estamos. E iso, para os que somos pequenos, que temos empresas pequenas, as pymes, é fundamental, porque realmente os grandes non teñen a capacidade de estar en todos os mercados, non teñen a capacidade de ter ollos en todos os mercados. En calquer centro comercial que podes ir, por exemplo, se vindes aquí a Coruña o Marinera City, na última planta están todas as marcas multinacionais de comida rápida. Sen embargo, os negocios con máis rotación e probablemente os máis rentables son dos negocios locais. Un que se chama La Piedra Reminese, que son clientes meus, e outro que se chama Cervecería Lois. Por qué? Porque entenderon perfectamente que hai un público obxectivo moi claro nese centro comercial que son as 2.000 personas que traballan diariamente ali e que non teñen ni moito tempo para comer, ni teñen ganas de meterse bufés libres todos os días, nin poden, evidentemente, xa por saúde, e esa xente ten que comer en algún lado. E precisamente os dous negocios máis rentables, creo, estou falando desde fora, os dous negocios máis rentables que hai aí, desde os que máis xente teñen, precisamente son os negocios locais. Isto é un tema que isto non ten que ver coa crise, pero sí ten que ver coa capacidade de interpretar e entender os micromercados, e iso é moi fundamental. Nos, cando falamos de aspectos culturais, sempre se nos vai o tema dos países árabes que non consumen porco, etcétera. Sempre pensamos que os rusos non teñen absolutamente nada que ver
cos alemáns, que os alemáns non teñen nada que ver con españois, que un catalán e un andaluz tampouco teñen absolutamente nada que ver, pero cando facemos incluso máis pequeno e falamos de Coruña, de Vigo, de Santiago, pois pensamos que sí, e realmente os mercados funcionan de forma moi distinta. E algo que nos resulta un pouco paradóxico, pero é verdad, os tópicos, cando se existen por algo. Non son invencións, desde logo, pero teñen unha base real, vale? Poñemos un exemplo, imaginamos que queremos montar unha cafetería para montar cafés e queremos abrir as 6 da mañá porque nos gusta moito madrugar e nos encanta ese placer de repartir cafés ás 6 da mañá. Na Coruña, ás 6 da mañá non vai haber ni un só cliente. A única persona que pode entrar ás 6 da mañá vai vir borracha seguramente, porque non é normal que ás 6 da mañá, nin decente, que ás 6 da mañá entre nadie por a porta. Sin embargo, en Vigo, ás 6 da mañá, hai unha voráxine, a cidade está totalmente viva, sobre todo alrededor da zona da factoría da PSA, hai unha voráxine tremenda. Por lo tanto, pode ser un negocio rendible se somos capaces de que ese público, entendendo como son os seus horarios, como son os seus turnos e demais, como podemos de aí sacar un bon negocio. Como vedes, é importante non pensar no que nos gusta, senón pensar en que podemos aproveitar esa circunstancia. Con respecto a aspectos político-legais, aí, o aparato de Estado, a administración pública, a veces axuda e a veces non. É unha cousa é así. A veces, a través das subvencións, nos pode axudar, e a través dos impostos, nos fai menos competitivo. E que nos teñamos que pagar o que temos que pagar pola autovía entre Vigo e Coruña, a barbaridade que temos que pagar, nos fai menos competitivo que calquera outra zona xeográfica de España ou do mundo. Pois esas cousas nos afectan para ben e para mal. Non ten para ben, pois en momentos de crisis todo o mundo está acudindo á administración pública, lóxicamente, porque a administración pública ten que tomar medidas para salvar a saúde de todos, e son medidas antieconómicas, lóxicamente, pero tamén, pola súa parte, esperamos que nos axuden a resolver a situación económica que xurde desta situación. Vai haber unha oportunidade tremenda entre aqueles que sepan capitalizar ou sepan canalizar as axudas que veñen de Europa. Esa é unha oportunidade para aqueles que sepan. Non todos sabemos, de feito, vai ser, para min é bastante complexo entender como se van a repartir por ahora, pero seguramente habrá xente que sexa capaz de entender como focalizar todas esas axudas a través de que institucións, máis, como vedes, en momentos de crise hai oportunidades e hai cousas que tal. É fácil, é normal chorar, non? Eso é normal, e aparte aquí en Galicia estamos bastante acostumbrados a chorar, pero de nada sirve chorar, o que hai que tratar de buscar sempre solucións. Mais alá da crise actual, pensade, por exemplo, en sectores que, gracias a este aparato de Estado tan grande que temos, a estas administracións tan grandes que temos, teñen un negocio que vive gracias a eso. Por exemplo, as xestorías. Hai miles de xestorías en todas partes, os xestores, que de alguma maneira teñen unha oportunidade de negocio na medida en que eu sou incapaz de entender como se fai o imposto de IRPF. Eu solamente sei que se fago eu me sale a pagar, e se me fai unha asesoría, pois me sale a devolver, co cual, pois desde logo, é unha oportunidade. E como vendes, estes aspectos do macroentorno, que son aspectos que, de algún xeito, non podemos modificar, non están a nosa man modificalos, sí que temos que telos en conta e tratar de analizalos e telos sempre presente. O sea, un análise non é, cando se fai un plan, cando se fai unha investigación de mercados, é tan importante entender a foto real do que estamos vivindo neste momento como a foto real que vamos a vivir dentro de un mes ou dentro de un ano, porque nos vai a dar tamén a evolución, e a evolución desos datos nos vai a chegar unha tendencia da que nos podemos aproveitar se somos capaces de coller algún dos trenes que podan aparecer gracias aos momentos, aos cambios de ciclo, vale? Ademais destes aspectos exóxenos, temos unha serie de aspectos que son máis próximos sobre os que sí xa temos máis capacidade de interactuar, incluso de influir, vale? Temos que ter
moi en conta, por exemplo, os elementos que intervenin na cadena de distribución, non esos intermediarios que teñen a capacidade de facer chegar os nosos produtos ao cliente final. Desto falamos un poquinho despois na P de distribución, pero é importante ter en conta que teñades en conta que do mesmo xeito que nós nos nosos plans de negocio temos unha serie de márgenes comerciais que queremos ingresar para poder ter beneficios e reinvertir e que a nosa empresa sea rendible a largo plazo, igual que a nós, todos esos elementos e esos asentes que están na cadena de distribución teñen esa mesma necesidade. Por lo tanto, cando fagamos planes de distribución, teñamos en conta que os distintos marxes comerciais que están no camiño para chegar ao cliente final e, ademais desos marxes de distribución, ter en conta os márgenes e as características de cada un deses axentes na cadena de distribución, porque tamén temos que innovar, tamén temos que entender a situación na que está cada un deses canais de distribución e tratar de sorprender e innovar a cada un destes axentes, porque se vivimos en mercados maduros, perdón, que me dicen que fa a completa, sí. Se vivimos en mercados maduros e a tarta xa é difícil de que crezca, é moi importante transmitirlle ou darlle elementos de decisión a esos axentes que están moi cómodos, están nunha zona de confort e non teñen ninguna necesidade de incorporar un novo produto ao seu portfolio. Probablemente teñamos que aí tratar de convencelos con novos argumentos, e non solamente argumentos económicos, que tamén é importante, pero seguramente novos. Hai exemplos surdidos de temas de crise que os poñerei despois precisamente por entendendo estas necesidades. Como son os proveedores? Pois os proveedores temos que coñecelos, temos que tratar de afianzar unha serie de proveedores, porque no seu servicio estará un mellor servicio noso e temos que tratar de traballar a largo plazo. Pero, independentemente de traballar a largo plazo, temos que estar permanentemente coa orella posta sobre as innovacións que hai no sector e coñecer a competencia dese proveedor. Non vai a ser que estemos facendo traballo a esa xente da cadena e nós estemos deixando de perder oportunidades por non ter a orella ben posta nese mercado de proveedores. Temos que saber as innovacións que hai, temos que saber as oportunidades que poden surgir no negocio e na medida en que os nosos proveedores nos van respondendo e estén o día, pois tratar de chegar a acordos a longo plazo, porque realmente a longo plazo é rendible, non? A competencia témola que coñecer como se fóramos nos mesmos. O máis importante do marketing é o posicionamento na cabeza dese cliente. Despois vos falo desto. Iso é o estratégico. O estratégico, precisamente, un segundo. Perdón. Perdón, cosas do directo. O que é estratégico posicionarnos de forma diferente á miña competencia. Por lo tanto, se nós temos que crear unha proposta de valor diferente á miña proposta de valor, diferente con respecto a que? Entón, terei que coñecer a miña competencia para saber en que aspectos me teño que diferenciar deles. Por lo tanto, unha das primeiras cousas que temos que facer é analizar que fai a miña competencia de forma permanente. Temos que ter un piloto, temos que ter unha serie de ferramentas que nos axuden a saber que fai a miña competencia, porque nós temos que variar as nosas estrategias a corto plazo en base a cal sea o posicionamento da miña competencia e cal sea a miña, porque esa é a verdadeira batalla. Por tanto, temos que coñecelo perfectamente. Igual que temos que coñecer os nosos clientes. Eu sempre poño un exemplo que a largo plazo, non? Cando lle pregunto a xente como eran as conservas hai un siglo. Hai un siglo as conservas eran as latas de conservas eran combos así gigantes, eran moi grandes porque precisamente as familias eran moi numerosas. As familias de hai un século eran familias
porque non había seguridade, entón se buscaba seguridade nos fillos, na seguridade vital de morrer, de non morrer só, pues, que me axudaran nas tarefas do campo, etcétera, etcétera, e entón as familias eran numerosas, aparte había unha mortalidade tremenda, entón as familias eran moi numerosas, e a industria de alimentación, neste caso a conserva, estaba adaptada a ese mercado, entón as conservas eran moi grandes. Hai 40 anos, as latas de conservas, unha lata de atún, tiña este tamaño, non era máis. Por qué? Porque a tipoloxía de familia non tiña nada que ver coa de había un século. Era, pois, a típica familia era, pois, pai, nai, neno, nena, sogra e un can. Esa era unha típica familia, polo tanto, o consumo de conservas se reducía a unha lata deste tamaño. Sen embargo, a día de hoxe, as latas de conserva son de tamaño individual. Xa non porque as familias sexan diferentes, que o son, porque ahora mismo non podemos nin debemos en marketing falar de familia tipo, porque precisamente o que temos que buscar son distintos nichos en distintos mercados e tratar de entender que a familia de hoxe é totalmente diferente ás anteriores. De feito, hai todo tipo de familias. Pois hai familias pai, nai, fillo, filla, dun solo fillo, singles, homosexuais, hai de todo tipo, con pet, sin pet, e en función de saber entender como esa familia nos podemos crear, xa non digo negocios, senón produtos ou servicios especializados en este tipo de negocios. A conserva, volvo a conserva, é así pequena xa non porque as familias sexan máis ou menos grandes, senón porque o consumo ahora mismo de uso individual. Eu podo estar tomando unha ensalada con a latiña de atún, a miña muller estar tomando un xamón e o meu fillo unha pizza. Cada un, nas familias actuais, o consumo se fai de forma individual. E iso hai que entendelo e a industria de alimentación entendeu-no e por iso foi variando os formatos ao longo do tempo. A dificultade, o tema este que non temos que facelo de forma reactiva, nós temos que facelo, temos que tratar de adiantarnos ou polo menos estar no presente entendendo cales son as novas necesidades do mercado e ser moi flexibles e moi rápidos nesa adaptación das novas necesidades. Como vestes, en plena crise da pandemia, en marzo, moitísimas empresas industriales cambiaron a súa misión e visión e se puxeron a facer mascarillas, se puxeron a facer elementos de separación, con metacrilato, etcétera, etcétera, entendendo que esa era a necesidade real e actual neste preciso momento. Pois esa xente, o primeiro, non digo os seguidores nin os que imitaron ese tal, pero o primeiro que tuvo esa iniciativa probablemente tuvo unha gran oportunidade de negocio, probablemente tuvo a oportunidade de salvar un negocio que en principio non estaba destinado a facer ese tipo de historias. Pero estuveron atentos e estuveron pendientes das novas necesidades do mercado. E aquí hai outro punto importante que é o grupo de interés que tendes aí, que isto basicamente é falar de prescriptores, non? O sea, existe en todos os sectores, en todos os mercados existen técnicos que nos axudan a vender. E ademais é unha venta que ten moitísimo valor, porque non é unha venta interesada, é unha venta por referencia, e cando un médico che di que tens que tomar certo medicamento, pois realmente o usuario, o consumidor final, o que paga, ten pouco criterio, por lo tanto, lle deixa a decisión de compra e deixa un técnico. Entonces, precisamente neste exemplo que vos estou poñendo, a industria farmacéutica, a quen lle fai a quen dirixe todas as súas políticas de marketing, o seu plan de marketing, dirixeos non ao usuario final, non a quen toma decisión, senón ao prescriptor, que é precisamente o que ten a capacidade de decisión de compra. Isto é moi importante porque en todos os sectores, como vos digo, hai prescriptores. De feito, agora incluso se lle chama, coas novas tecnoloxías e coas redes sociales se lle chama influencers ou blogueros. E estes son personaxes profesionais que teñen clarísimo cal é a súa función neste mundo da comunicación e que fan deso un negocio, precisamente, unha forma de vida, e as empresas que saben achegarse a eles pois son capaces de vender máis, moitas veces, desde logo facer branding moitísimas máis, pero incluso vender máis moitas veces se acertan
darlle a ese prescritor o que realmente necesita, vale? Vou poñer un exemplo de un caso de éxito galego que temos moi cerquiña, que non sei se fruto da crise, creo que non, pero sí que fruto da creatividade e da necesidade de poder competir cos grandes. Chámase Zapaterías Crack. Zapaterías Crack, que é un fenómeno social, cando abre unha tenda por Europa, fanse colas desde as 6 da mañá, porque hai moitísimas adolescentes que fan colas para poder probar e comprar a última colección dunha bloguera. Pois precisamente o que fixo Alberto e Sebastián hai uns anos, hai uns cuantos anos, precisamente foi entender como funcionaba este mercado e cales eran as necesidades deste grupo de interés. E falou cunha bloguera que llegaba cerquiña, que se chamaba Lovely Pepa, que é de Vigo, que me imagino que coñeceredes, e lle propuso unha historia. Como non eran capaces, ou non tiñan capacidade, ou non querían directamente competir como competían os demais, pois a base de se me pones un blog te pago tanto, buscar unha fórmula para facerse con unha acción moitísimo máis amigable e desde logo moitísimo máis intelixente, que é a colección de blogueras. Pois falaron con Lovely Pepa e dixeronlle que lle parecería diseñar unha colección propia de zapatos. E isto, que parece sinxelo, é brillante, é totalmente brillante, hai que sacarlle o sombreiro porque precisamente está tocando a fibra sensible dunha blogueira de moda, non? Pois precisamente está dando a oportunidade de que sexa diseñadora por un día, por unha temporada, non? E por se fora pouco, ademais, pois na oferta que lle fixeron non solamente están dándolle esa posibilidade de crear unha colección e vender esos zapatos e, polo tanto, incluso unha posible comisión, senón que, ademais, lle prometeron que cada par de zapatos vendidos se iba a dar 5 euros a UNICEF, co cual a acción estaba totalmente redondeada. Tiña un fin social, estaba chegando a unha bloguera moi famosa que a súa vez chegaba a miles e miles de rapazas que lle gustaba o tema da moda e con eso creou unha colección de blogueras que sigue vixente hoxe en día con distintos blogueros e blogueras, porque xa incluso a nivel masculino, funcionoulle moi ben e se convertiu nun fenómeno social. Recordade, Zapaterías Crack é o seguinte Inditex de Galicia e temos que estar atentos porque un sitio é unha empresa que hai que seguir, vale? Isto existe absolutamente en todos os sectores, absolutamente en todos. Todos os sectores teñen prescriptores e temos que analizar e entender cales son estes prescriptores precisamente para poder achegarnos e facer propostas deste tipo e propostas que de alguma maneira nos axuden no noso cliente e nos axuden a tomar as decisións bueno, que os nosos clientes tomen decisións sobre o noso produto. Por lo tanto, seamos máis rentables. Unha vez temos claro que este é o entorno no que estamos batallando, que este é o sitio onde temos que traballar, con toda esta información e cando realmente temos que facer unha proposta e cando nos temos que falar de marketing estratégico, que é o máis relevante a nivel de marketing. O marketing estratégico, basicamente, é a parte máis importante do plan de marketing, hasta vos diría da empresa, porque é onde temos que definir cal é o noso posicionamento, cal é esa proposta de valor que ten que convencer a un público objetivo moi determinado. E este é un dos aspectos máis importantes que temos que definir. Cal é o meu público objetivo? Eso é cando escoitamos eso de que todos son clientes e teño que atender absolutamente a todo o mundo por igual. Eso non é así. Temos que deixar esa idea na cabeza porque realmente nos temos que plantexarnos cal é ese centro da diana, ese core que realmente nos interesa, porque unha vez definamos cal é, teremos moitísimo máis claro cal é o noso plan de medios, cal é o noso tono de comunicación, cal é como temos que enfocar o noso produto, cales son os aspectos relevantes de compra que lle importa a ese cliente ou aspectos tan importantes como ou tan importantes pero a súa vez pequenos como é como me dirixo a eles, tú de usted ou tal. Eso é moi relevante. Pero para iso temos que coñecer perfectamente
como é esa diana e como é o noso core target, cales son os seus usos, como son os seus costumes, que é o que lle doe, cales son os seus pensamentos, para tratar de crear unha proposta de valor que realmente sexa diferente á competencia nese core target. A raíz de aí, con esa idea, pois podemos crear todo tipo de accións supercreativas tendo en conta isto. E o máis importante de todo é como nos posicionamos nesa mente do consumidor. Moitas veces temos e escoitamos que o tema da calidade, non? Pois, este produto é de tanta calidade e tal, porque ten non sei cantos ISO, non sei cantos sellos de calidade, etcétera, etcétera. Eso non importa. O importante é que o cliente valore esos sellos. Se esos sellos para o cliente non son relevantes, todo esforzo, toda inversión que facemos non vale nada. Porque o cliente, recordade, é o que toma a decisión de compra. E aí o que lle importa, temos que saber o que lle importa para saber o que temos que ofrecer. E isto é o máis importante e é como a vida en si mesmo. O sea, realmente nos temos a capacidade de retención que temos os humanos, pois é que pensar que nos temos impactos publicitarios ao longo do día, pois unha barbaridade deles, e para que realmente se recorde unha marca, recorde unha proposta de valor diferente aos demais, pois temos que telo en conta. Cando falo de coches, por exemplo, falo do factor de compra seguridade, os novos, seguramente non me digades a marca, pero os que sodes da miña edad, vos verá a cabeza a marca Volvo, porque Volvo foi a marca de coches que inventou o Airbags, foi a marca de coches que inventou o cinturón, inventaron o test do reno, etcétera, etcétera. Pero realmente, técnicamente, hai uns anos, houve unha campaña de Renault que nos decía que os técnicos, os auditores de seguridade en coches, decían que un Renault Megane tiña como 10 puntos máis de seguridade que un Volvo. Pero na mente do consumidor, cando compraba un coche polo tema de seguridade, era Volvo. Irremediablemente, non había outra marca na cabeza porque non había outro motivo para comprar un Volvo, porque o Volvo eran coches feos, eran cuadrados, eran uns tanques, pero precisamente era o elemento de compra non era o deseño. Se alguén quere un coche de deseño, pois probablemente sería outro tipo de marca. Se quería tecnoloxía alemana, desde logo, pois os Volvos alemáns non eran. Se quería un coche barato, pois non era. En función do posicionamento que teña, en función desa vantaxe competitiva que tratamos dese elemento de compra relevante para o cliente, esa vantaxe competitiva que tratamos de explotar, pois teremos un posicionamento distinto á competencia. E esa é a batalla. Esa é realmente a batalla. Pensar na capacidade que temos de meter marcas na cabeza. Outro exemplo, en tema de tecnoloxía de televisores, etc. A miña xeneración, a xeneración dos meus pais, as marcas que tiñan na súa cabeza podían ser Grundig e Telefunken, cousa que a xente que me está escoitando do IES da Arceo probablemente vos sone a chino. A nosa xeración, por exemplo, hai marcas, por exemplo, que se chama Philips, que a vos, por exemplo, seguramente nin vos sonará. E se vos sona, será porque fan bombillas ou será porque fan outro tipo de tecnoloxía, pero non televisores. Para nós era unha marca de referencia, Philips. Outra marca de referencia é Sony. Sony é unha marca de referencia de televisores e a vos sonavos porque é o que fai a PlayStation 5, pero realmente para nós era a gran marca de referencia de televisores. Ahora as marcas de referencia de tecnoloxía, cando queres comprar un televisor, é Samsung e LG, son as que aparecen na vosa mente. Por qué? Porque son as que están ao día, son as que presentan as novidades, son as que tal, e porque aparte a vos, a marca país Corea non vos fai non tendes ningún problema con ese tema, nin a marca país China. Nos, sin embargo, as marcas coreanas eran marcas baratas, eran marcas que entraron no mercado europeo baratas. Pero antes dos coreanos eran os japoneses, cando era pequeno, os relojes digitais, estos, o Casio e compañía, pois era o produto japonés era un produto industrial moi barato e entrou así en Europa. De feito, os coches eran coches bastante normaliños, non sei, había incluso anuncios que falaban da súa procedencia, dos japoneses. Despois os coches japoneses se convertiron en marcas bastante
bastante boas, incluso premium, por exemplo, Lexus, viñeron a sustituir ese espazo de consumo a prezo, pois as marcas coreanas, os, como se chaman estos, os Hyundai, e os Kia, por exemplo, eran coches que hai 20 anos nadie compraba por diseño nin por prestacións, comprábase porque era probablemente o coche máis barato que había no mercado. Os Daewoo eran coches moi baratos, pero tamén eran coches bastante normaliños, por non decir malos. Hoxe en día iso cambiou. Iso cambiou porque fixeron moitísimo esforzo en cambiar de posicionamento. Se vos fixades, ademais, meteron elementos intangibles para sumarlle valor a esa proposta de valor e cambiar de posicionamento a través de garantías, coches garantizados, cousas que antes non se viron, e que ademais contratou a Rafa Nadal, que é un tío que nos parece un tío honrado, que non nos vai engañar, e desde logo se nos dice que ese coche ten 7 anos de garantía é porque é verdad que o ten. Entón, analizando moi ben como funciona o mercado, analizando moi ben como é o consumidor neste país, pois colleron aqueles elementos que lle faltaban para completar esa estrategia de posicionamento para cambiar o posicionamento de marca. Esta é a batalla, isto é realmente relevante. Outro exemplo, a nivel de alimentación, que isto nos vai moi cercano. Que pasa co leite en Galicia? En Galicia somos a octava potencia en Europa de produción de leite. Sen embargo, as nosas marcas son marcas de precio, son marcas baratas. Por que? Pois porque nós pensamos que a xente pensa como nós, vivindo nun país que é o obxectivo número 1 da zona europea desde hai 40 anos, o sea, somos pobres, pois realmente pensamos que a xente vai ao supermercado pensando en aforrar nun elemento de alimentación como pode ser precisamente a leite, non? O leite. E nos competimos a precio. De feito, somos os produtores das todas as grandes marcas blancas que existen neste país para a gran distribución. Pero hai xente que non quere competir así. De feito, cando lle preguntas a un amo de casa español, medio, pois, cando lle falas de calidade de leite, falamos de leite Pascual. El leite Pascual é a razón, la calidad é a razón de ser, é su razón de ser desde hai moitísimos anos, desde os anos 60, que nos están falando a través de anuncios, a través de toda a súa estrategia de comunicación de que son a calidade, e a calidade é a súa razón de ser. A maioría do leite de Pascual, que son de Burgos, é galega. De feito, creo que teñen factorías aquí. Pero a marxe, os beneficios tributan en Burgos. E non somos os produtores. Eso sempre nos pasou, en Galicia sempre nos pasou. Acordemos da Pedra da Rosa Porriño en Porriño que vendían os italianos, que pulían e os vendían, eso aprendemos, toda a cantidad de produtos de agroalimentación que sempre vendemos a granel e que outros lle poñían marca e ganaban os márgenes importantes, pois isto nos ten pasado. Central Lechera Asturiana, por exemplo, chega un momento en que dice que non está disposto a vender a ese precio e decide buscar un posicionamento de calidade que sea distinto a Central Lechera Asturiana. Pero calidade, ese posicionamento na mente do consumidor xa está Pascual. Entón, hai que buscar outro elemento relevante de compra para ese consumidor novo, ese consumidor que está disposto a pagar un poquinho máis por un produto que sexa millor. Millor en que sentido? Pois en sentido, neste caso, que elemento de compra importante ten o novo consumidor? Pois a orixe. Esa orixe natural, esas vacas verdes, esos ganaderos falando con acento asturiano que se note ben que son de Asturias, esos prados, esas vacas facendo ao aire libre. Ese posicionamento colleu a Central Lechera Asturiana hai un montonazo de tempo, non sei se vos diría 14 anos ou por aí, e iso fixo e o convertiu precisamente neste momento no líder nacional de venta de leite. Porque foi fiel a ese posicionamento e porque encontrou ese hueco nesa mente, nese cerebro do consumidor distinto a Pascual e desde logo moi distinto a aqueles que competían por precio. E convertiuse en líder nacional nese tal. E que fixemos en Galicia? Pois, aparte de convertir con marcas a precio, etcétera, pois chega un momento determinado que hai alguén neste ecosistema de gandeiría, de láctea, que decide que non está disposta a traballar por esos precios, busca un novo elemento de compra que sea relevante para un cliente tipo.
Non para todo o mundo, por suposto, porque non todo o mundo está disposto a pagar máis por un litro de leite, pero sí para un cliente tipo que cada vez é máis grande e ten unha dimensión maior e, por lo tanto, máis rendible. E ese cliente e esa empresa chamase Casa Grande de Sanceda, que atopa na produción ecolóxica un novo elemento diferenciador con respecto á competencia e un elemento diferenciador que, desde logo, si está valorado por ese cliente tipo, ata o punto, está tan valorado por ese cliente tipo, ata o punto que está disposto a pagar por un yogur de Casa Grande de Sanceda €1. Eso, na historia da industria galega, na industria láctea, desde logo, pero incluso na industria galega nunca se deu. O sea, nunca en España se pagou por un yogur €1 hasta que chegou Sanceda. Os únicos que lograron facer eso, e para eso tiveron que inventarse bichos like inmunitas e la fuerza de los niños e demais, foi Danone con Actimel e compañía, pero pouco máis. Pero realmente foi outro caso de éxito galego que temos aí por saber entender cal é o seu público objetivo e cales son aqueles factores relevantes de compra que hai nese mercado analizado. Non? Como vedes, é moi importante o primeiro que vos contei, ese análise e entender cales son os motivantes dese público objetivo que temos. Non é a crisis COVID, pero sí é certo que isto, a Casa Grande de Sanceda xurde, xa viña de antes, esa misión e visión o teñen clarísimo, pero a súa gran oportunidade xurde nun momento de crisis sectorial, que é a crisis de que pasa co leite, que temos que buscar novas formas de venta de produto, temos que facer queixos, temos que facer yogures, temos que facer helados, temos que darlle valor ao produto básico, por produto básico temoslo pervertido totalmente, é moi difícil subir precios cando estés acostumbrado a todo o mundo e coa competitividade que temos acostumbrado a todo o mundo a esos precios. Entón, hai que buscarse a forma de innovar. Falo vos de Casa Grande de Sanceda, podes falar vos de Bico de Xeado, que é outro fenómeno nacional que xurde desta necesidade da industria láctea de readaptarse a novos modelos de negocio porque hai un novo consumidor e entenden esas novas necesidades e se adiantan. Isto moitas veces é proba e error. E van atopando o seu hueco nesa mente do consumidor, porque o hueco no mercado, o hueco no lineal dos supermercados ou onde sexa, ven despois. O importante é atopar ese hueco, ese espazo único e totalmente diferenciador con respecto á competencia na mente dese consumidor que temos definido. Por iso é moi importante analizar que é o que hai ao redor dese cliente, da nosa industria, ese o primeiro, e despois analizar moi ben como é o meu competidor, que claves de negocio ten e como influye nese consumidor que teño definido. O do centro da diana, porque o resto, o que non está, e vou para atrás, o que non está en roxo son clientes que virán e comprarán o teu produto sen ninguna dúbida, pero o que non te dirixes, esos virán por invitación ou por imitación tamén a ese público objetivo. Nós temos que buscar ese cliente afín que sexa o primeiro en adoptar o noso produto, o noso servicio, porque é coherente co seu sistema de valores e porque os teus sistemas de valores como empresa é coherente tamén. E aquí estou sacando outro tema que é moi relevante. A marca, os valores que acompañan unha empresa, un negocio, son fundamentais, porque se temos o foco posto no cliente, somos customer centric, que se chaman agora, pero que iso é puro marketing desde que existe o marketing, se entendemos o cliente como tomador de decisións empresariais da nosa empresa, desde logo non vale engañar. O sea, non hai os negocios que están basados en ferramentas de marketing mal usadas en base a enganos, por exemplo, a banca, os bancos, non falo en particular da banca, todo o contrario, que os están facendo moi ben, os bancos, as empresas de telecomunicacións, etc., que basaron o seu crecemento en base a ferramentas mal utilizadas, como pode ser o telemarketing ou as propias promocións, pois desde logo non fidelizaron e o cliente que ten un cliente fiel. Por lo tanto, eso a futuro vai ter moi pouco futuro porque os novos consumidores, as novas xeracións, a millennials, Z, e toda esta xente que ven,
desde logo ten un sistema de valores moi distinto ao que temos os da miña xeración. E iso vai ser exixir as empresas que compartan eses valores. Entonces, estamos falando de que as empresas teñen que ser boas persoas xurídicas, porque se non son boas persoas xurídicas e teñen un discurso distinto o que realmente son, estamos vendo en plena crise do COVID, pois ten un futuro moi complexo, o sea, por non decir imposible. Porque non se vai perdonar. Seres unha empresa que fallas, porque todo o mundo pode fallar, eres sincero, eres transparente, e non tratas de engañar a nadie, pois os teus clientes fiéis van te perdonar, igual que unha persona. Se estás permanentemente engañando e tratando de seducir pensando no corto plazo con ferramentas que che atraen, pero que despois te maltratan unha vez que eres cliente, pois eso, desde logo, na mínima oportunidade, igual que se viñeron para ti, se van a ir para a competencia, co cual eso a largo plazo é moi difícil de manter. Tendo claro que é o marketing estratégico, tendo claro, hai máis elementos dentro do marketing estratégico, pero para resumir, estes dous son os máis importantes. Tendo claro cal é o meu público objetivo, ese centro da diana, e cal é o meu posicionamento nesa mente dese consumidor, a partir de aquí o que teño que facer é utilizar as 4 ferramentas e outras máis que nos dá marketing relacional, porque hoxe non nos dá tempo a falalas, pero as 4 ferramentas do marketing mix, que é un modelo moi antigo, complementado co marketing relacional, nos é máis que suficiente, pero sobre todo o que ten este modelo é que é moi claro, é moi fácil de entender. Polo tanto, nos axuda a entender como podemos trasladar ao mercado todo isto que traballamos no posicionamento, como podemos traballar a través destas distintas ferramentas. E cal é o modelo, de que se compón o modelo das 4 Ps? Pois do produto, do precio, da distribución, que en inglés é placement, e da comunicación, que en inglés se chama promotion. Por eso o modelo das 4 Ps. Tendo este modelo na cabeza, a partir de aquí é cando temos que pensar como facemos chegar a ese público objetivo determinado como o noso posicionamento, que esa promesa de mercado, esa promesa de valor que queremos que entre no seu cerebro e que non salga de aí, e por tanto de que temos que traballar. E os produtos, e empezando polo produto, teñen que ser produtos totalmente coherentes con ese posicionamento, que cubra as necesidades dese cliente que xa coñecemos e desde logo incluso que nos axude a salir dunha crise. E iso é o que vou tratar con exemplos vou tratar de ilustrar agora. Os exemplos que vou poñer agora son distintas solucións de produto, neste caso, que xurden dunha crise. Acordadevos, se vedes aí, estes son as caixas roxas de La Vida es Bella. La Vida es Bella é unha empresa que xurde da crise que os falaba antes, da crise económica de 2008. Unha das grandes crises dos sectores que máis sofriu a crise de 2008, sobre todo a irrupción de internet, a crise tecnolóxica, foron as axencias de viaxe. Agora xa non vos digo ahora. Pero nesa época, no momento en que o cliente final ten a información, ten a capacidade a través das distintas plataformas que naceron, tipo Booking, tipo TripAdvisor, Trivago, etcétera, tes a información, tes a capacidade de contratar a un precio moi reducido para un produto similar, que ese gran hándicap. Incluso tes moitísimas opinións de usuarios como a ti que foron a esos sitios, tes capacidade de compartir distintas perdón, me despistei polo tema do chat. Compartir os pisos, aparecen plataformas como pode ser Airbnb. No momento que ti eres capaz de crear as túas vacacións, desde logo as axencias vacacionais, as axencias de viaxe, pois sufren unha crise brutal, porque aí se eliminan márgenes, etcétera. De feito, desaparecen cadenas completas, como pode ser Viaxes Marsans, etcétera. De feito, na crise actual que estamos vivindo, Viajes Halcón, que era a que sobreviviu a esta crise anterior, pois está pasando moi mal, moi mal. De feito, probablemente teña que ser rescatada polo goberno porque aquí tocou directamente o sector turístico, moi directamente. Pero fixaremos que neste aspecto, na crise anterior, unha empresa que xurde precisamente en plena crise do sector turístico decide vender experiencias de fin de semana
dirixido a un público objetivo moi novo, moi urbanita, que necesita escapar da voráxine semanal, necesita escapar polas semanas, entón crea unha plataforma de venta de experiencias turísticas para os fines de semana que se chama La Vida es Bella, vale? Desta primeira solución xurde outra máis que dice, bueno, xa que estamos vendendo isto e a nosa venta se reduce a un espazo tan limitado e tan amplio como pode ser internet, que pasaría se isto podemos convertir un produto que é intangible en algo tangible, algo palpable, algo que se poida regalar, porque realmente regalar un folio, non un folio, porque isto é un elemento totalmente regalable, un folio que te regalas en Navidad aos teus cuñados, pois non é mesmo regalar un folio que fixeches na impresora da oficina que regalar unha caixa que se pode incluso envolver. Bueno, pois isto que supón unha innovación de produto, porque convirte un produto intangible nun produto tangible, como podes ver, non solamente supón unha innovación de produtos, senón que supón unha nova oportunidade para innovar no canal de distribución, porque este produto que era intangible se convirte en un produto tangible, por lo tanto, é susceptible de venderse na FNAC, por exemplo. E por que na FNAC? Porque na FNAC é onde está o meu cliente. Como teño analizado quen é o meu cliente, cal é o meu posicionamento, teño un produto que son capaz de venderlle a ese público objetivo nun espazo onde hasta ahora non se vendían viaxes, que é, por exemplo, nunha librería moi moderna, moi tal, que se chama FNAC, ou no Corte Inglés, ou en Carrefour, etc. Isto non é novo, isto inventou uno, xa se inventou há moitos anos, pero o Canal Plus, na miña época, o canal satélite digital, se vendía en caixas negras no Carrefour, no campo, e convertían un acto de compra que era moi complicada por un acto de compra dun servicio que tardaba 6 meses en poder telo disponible no teu piso, que se convertía nun acto de compra inmediato que te adelantaban o diñeiro e, desde logo, despois esperabas os 6 meses, pero non había oportunidade de arrepentirte desa compra ao longo desos 6 meses. Por lo tanto, o facer tangible un produto intangible que é unha gran innovación. Neste caso, xurde dun momento de crise, xurde dunha oportunidade que se ven nese mercado e, desde logo, é unha fórmula moi inteligente, moi creativa de crear unha innovación de produto. Cando falo de produtos tamén falo de servicios, e hai que tratar de buscar sempre a tangibilidade neses servicios, buscar elementos, como vedes neste caso, que se convirten en produtos e viceversa. Cando vendemos produtos, acordadevos, por exemplo, da garantía dos Kia, sumándolle ese intangible que é a garantía, máis o intangible que supón que Rafa Nadal, con a súa capacidade de convencemento e a súa capacidade eses valores que ten como deportista, de fortaleza, de credibilidade que ten, pois se suman a ese produto, esos atributos se suman a ese produto e se convirte en un produto totalmente aceptable e, desde logo, deseable por ese público objetivo que lle gusta a Rafa Nadal e que lle gusta, desde logo, se teña algún medo porque os produtos, os coches iban a funcionar mal, pois con a garantía ese medo se tal. Por iso é tan importante, tan relevante entender o mercado e entender o que quere. Creo que teño que apurar un poquinho, que me estou indo de tempo. Produtos que xa existían, de repente, nunha crise como a sanitaria que estamos vivindo, de repente se convirte nun elemento fundamental, nun elemento totalmente que forma parte das nosas vidas. Non sei se para quedarse ou non, desde logo, seguramente non venderán tanto como están vendendo neste momento esta xente de Sanitol, pero sí que algo quedará. Desde logo, van a vender moitísimo máis do que vendían antes da crise, porque a higiene, as costumes que temos de como nos higienizamos ao chegar a casa, as cantidades de veces que nos podemos lavar as mans, se deixamos os zapatos no felpudo da entrada da porta, ese tipo de cosas probablemente sí que nos queden, e elementos como estas toallitas de Sanitol formen parte xa da nosa vida a partir de agora. É un produto que nace na crise? Non, este produto xa existía, o que pasa é que é un produto que en crise, neste caso nunha crise sanitaria, se convirte en un elemento diferenciador.
Que está facendo Sanitol? Pois está facendo muitísima publicidade, porque é un momento no que hai que comunicar que este produto existe, que está no mercado, que ten todas estas variantes que vedes aquí e, ademais, que é totalmente necesario. E iso é entender ben como funciona a crise. Evidentemente, como todas as crises, habrá xente que verá pior e outros que está indo mellor, lógicamente. A nivel prezo, poñevos este exemplo porque un dos fenómenos a nivel distribución, a nivel España, que non ten moito que ver coa distribución en Galicia, que aquí somos nese aspecto tamén diferentes, pero a nivel España o fenómeno Mercadona ten un gran auxe, e estes son datos de crecemento en plena crise de 2008, ten un gran auxe na época da anterior crise. Por qué? Porque Mercadona, aparte da súa política de marca blanca, de calidade, en momento de crise, cando se poden subir precios, porque realmente a lei de oferta e demanda, cando hai pouca oferta e moita demanda, o efecto inmediato é que suben os precios, non? E, de feito, paradóxicamente, estamos vivindo un momento de que hai produtos que están subindo os precios. Non tanto como podrían, e iso hai que recoñecer que a xente da distribución se está portando moi ben, de feito, son un exemplo internacional de solidaridade e de facer as cousas con moito sentido común, moita cabeciña, pero isto xa no 2008 fixo Mercadona e, de feito, Mercadona se convertiu nun aliado para moitísimas familias que o estaban pasando mal en plena época de crise do ladrillo, porque precisamente esa variable calidade-prezo, ou marca propia de calidade con un precio contido, eso sí, o surtido é o que é, pero eso é o posicionamento de marca, convertiu a Mercadona nunha das grandes referencias a nivel nacional e un caso de estudio a nivel internacional. E precisamente unha das claves foi o prezo. Non porque, por o que vos estou contando, calidade e prezo, non necesariamente son os máis baratos, pero sí, na mente do consumidor quedou que teñan unha capacidade de dar produtos de calidade, por iso facía marca blanca a un precio moi determinado. Porque a variable prezo é unha variable que todos os supermercados están barallando permanentemente, non? Pero non necesariamente estamos falando de céntimos, non estamos falando de tal, pero nese aspecto manter os prezos contidos fixo que Mercadona subira moitísimo naquele momento. En este momento está pasando un pouco máis ou menos o mesmo. Hai produtos que están crecendo, hai produtos de primeira necesidade que están incrementando os prezos, non moito, e iso é gracias en parte a que a toda a cadena de alimentación e de distribución están facendo as cousas con moitísima, como os decía antes, con moitísima sensibilidade, con moitísima responsabilidade, pero hai empresas que están sendo máis rentables que nunca, non? Porque están tendo máis volumen de facturación e porque o mellor tamén están podendo cobrar un poquinho máis por ese produto que hasta ahora está un poquinho máis puteado, entre comillas, porque había moitísima menos demanda e moita oferta, non? Pois, como vedes, no momento de crise, tamén as políticas de precio son importantes. Tendes que ter en conta que cando falemos de precio temos que falar da sensibilidade de precio. Non todos os mercados, non todos os clientes teñen a mesma sensibilidade ao precio. Por tanto, cando plantexemos fórmulas a corto plazo, como pode ser unha promoción, non todos os mercados, nin todos os produtos, nin todos os clientes van a acudir a esa baixa de precio. Entón, hai que ter moitísimo cuidado cando facemos as promocións. A veces é máis importante regalar produto que baixar precio, porque cando baixas precio estás dando claves do teu negocio. E teño que apurar que me quedan 4 minutos. Distribución. Acordadevos que vos falaba que na crise anterior a xente empezaba a facer repostería na casa. Pois ese modelo que supoñía que facía que volvéramos a cociñar na casa, facía que empresas que se dedicaban á repostería tuveran unha nova oportunidade para facturar máis, pero outras empresas que non se dedicaban á repostería, por exemplo, unha empresa de snacks, como pode ser el Nogal de Pontevedra, se reconvertía ou creaba unha línea de negocio propia como esta, que se chama la repostería de Vai el Nogal, que o que fai precisamente é entender que ese mercado está necesitado de todos os produtos, entender que o canal, o Gadis, por exemplo, tiña un lineal dun só metro
para temas de repostería, cando o público objetivo estaba demandando cada vez máis produtos de repostería, e esta xente pois aparece de repente con outro xefe de compras ou co mesmo xefe de compras dicindo, mira, que che parece se estos produtos que nos temos, que son coco, almendras, cacahuetes, uvas pasas, etc., que xa temos na zona de snacks, seguimos competindo cos grandes gigantes do snack, Borges, PepsiCo, Facundo, etc., e nos poñemos neste lineal cun produto cunha liña diferente, porque o público, entendemos que o público está demandando este tipo de produtos. E de repente o de Gadis, que estaba nesa zona de confort que vos decía antes, que non ten ninguna necesidade, salvo porque lle ofrezcas máis marxen, e apareces cun produto innovador onde o marxen é relativamente menos de un produto que está demandado pero que eles non teñen suficientemente completo. Por lo tanto, ábrese as portas a todos os Gadis de Galicia rapidamente e se convierte casi nun monopolio temporal nun espazo onde solamente eles están ofertando un produto que está demandando a xente. É o mesmo produto, totalmente, é a mesma amêndoa, que probablemente se este un poquinho máis refinada, se saque a pel, se corte en trociños máis pequenos e se poñen nun blister diferente. Pero surde dunha crise ou dunha oportunidade, máis que crise, dunha oportunidade que se sabe ler dos clientes. Que podemos falar de distribución? A hostelería non é solamente que teña este canal, moitos se están empezando a vender a través de Just Eat, de Globo, de Deliveroo, toda esta xente. E hasta ahora pois era unha parte, un canal de venta máis, que supoñía un X% da facturación, pero que ahora mismo, neste momento, sobre todo nas cidades que estamos confinadas, é o único canal de venta que existe. Pero isto non é novo, isto xa leva existindo, xa existe modelos de negocio donde non hai locales de hostelería abertas ao público objetivo, a ese público objetivo determinado, senón que, entendendo que hai un target que pode consumir exclusivamente por internet e que pode consumir exclusivamente na súa casa, directamente non teñen locales abertos ao público. Chamanlle cociñas cegas que se dedican precisamente a vender a través destas plataformas unha oferta culinaria que non está supeditada a ningún tipo de costes fixos como pode ser os empregados, a luz, bueno, a luz eso sí que pagarán, pero desde logo non tienen por que pagar os custos que ten un local comercial nun centro nunha calle fundamental, pois como pode ser a zona da Praza de Lugo aquí en Coruña, ou a zona do Príncipe, ou da Rosalía de Castro en Vigo, etc. Son aforros de costes que van directamente a beneficio. E unha innovación dunha cale de distribución, o sea, fixadevos como se pode dun momento complicado ou dun negocio que pode ser máis ou menos rendible sacar daqui un novo modelo de negocio entendendo que un novo público objetivo ten unha nova necesidade. Pois é un modelo que surde dunha oportunidade, dunha crise. Comunicación, isto hai de todo. Recordad estos anuncios e estas campañas publicitarias que se fixeron na crise de 2008 e anos tal, que marcas aproveitaron ese momento para non solamente falar do seu produto, senón falar do que realmente nos importaba nese momento. Acordamos das campañas de Campofrío cos cómicos históricos de España, como se achegaron a todas unhas xeracións a través da nosa cultura, da cultura compartida que temos en España, que precisamente Martes y 13, El Chiquito de la Calzada, etc., unha empresa que se dedica a vender alimentación, como se convertiu nunha bandeira precisamente daquilo que nos unía como país, como Estado. Por exemplo, a lotería de Navidad, non? Como pasamos dunha comunicación moi dirixida, que a suerte te acompañe, de forma individual, que neste caso, no momento de crise, o premio neste caso é compartilo, aqueles anuncios que nos fan chorar. Hai pouco estuvemos co seu creador no clúster de comunicación, como nos facía chorar aquel home que se olvidara comprar o 10º, pero o tipo que serviu café todos os anos, todos os días, pois regalaba o 10º e tal, eran, bueno, pois esos elementos de comunicación tan sensibles e que van tanto a patata, pois é o momento de facelos, non? Que pasou, por exemplo, en plena crise do COVID? En plena crise do COVID era un momento de facer e comunicar menos, non? Facer moito e comunicar menos,
pero eso non é certo, o sea, realmente se comunicou moitísimo, pero comunicouse moitísimo coaqueles elementos ou stakeholders que se chama, con aqueles elementos cos que tiñemos que comunicarnos. Era moi relevante falar co corazón e desde a sensatez e desde a responsabilidade e desde a solidaridade. E as empresas que estuveron ao pé de cañón, témolas todas na cabeza, Inditex, etcétera, etcétera. Poñemos un exemplo dunha empresa de Vigo, bueno, está en Gondomar, pero de viguesa, que se chama Deliquia, que de unha empresa que se dedica ao vending, que é casi líder nacional, precisamente que se dirixiu dunha forma moi sutil, moi elegante, a un dos targets máis importantes nese momento na pandemia, que eran os médicos. E a pesar de estar en plena crise, porque evidentemente estaba en ERTE, os datos de facturación eran totalmente dramáticos, pois a dirección de marketing e o Consello de Administración e a xunta directiva desta empresa decidiu regalar durante o confinamento, regalar o café a todos os médicos e sanitarios, todos os sanitarios que estaban nos hospitales onde daba servicio vending. Para aportar un granito de arena. Non se fixo comunicación desto, non se sacou unha campaña publicitaria, porque hai que ser nestos momentos moi delicados, hai que comunicar moitísimo, pero hai que comunicar con un tono e con unha delicadeza moi importante, pero souberon chegar a ese público objetivo dunha forma solidaria para darlle e poñerse ao servicio precisamente dos que estaban nese momento loitando pola nosa vida, pola nosa saúde. E isto supuxo ao final que se regalou en torno a 2 toneladas de café aos sanitarios en todos os hospitais do Estado, que son moitos, mas sen ninguna pretensión e sen ninguna búsqueda de rentabilidade desde logo a corto plazo ninguna, pero cunha intelixencia brutal e cunha emocionalidade brutal, porque estas cousas teñen rédito a largo plazo. Ao fin e ao cabo, o que os decía antes, unha empresa con valores que demostra no momento adecuado que ten valores e que esos valores coinciden cos valores que teñen os seus clientes, desde logo, eso non se esquece e iso vai quedar para sempre. E creo que xa é a hora, e polo tanto, me teño que calar, pero deume tempo, polo menos, a falar de todo un pouco. Espero que vos quedei con ganas de outro día a apurarme. E vou intentar responder as preguntas que hai, non as puden ver, porque teño a presentación que me ocupa toda a pantalla, vou salir de aquí, e a ver se respondo. Hola a todos, se queres fago cha, eu son Silvia Pardo, responsable de comunicación de Espourense, e se queres plantexo cha eu, por unha parte, Gladys dende Venezuela, para que vexades que o Foro de Comunicación de Galicia ten o seu público tamén alén do mar e que tuvo que madrugar moito para seguir a túa conferencia. Nos falaba de que o teletraballo tamén no marketing se chegou para quedarse. Que opinas? Sí, é certo que, eu de feito teletraballei moitísimo, de feito falamos xa de telesclavitude. Outro día incluso falamos chamoume unha persona que se dedica a facer cursos de formación e demais, e sobre todo de temas de previsión de riscos laborais e demais. Entón empezamos a falar e acuñamos un término que se chamaba as telebaixas, porque claro, unha cousa é teletraballar e outra cousa vai ser as baixas que van a vir por sentarnos mal, por non descansar o que temos que descansar, etcétera, que iso é algo que vai a chegar. Probablemente creo que, non podemos falar de termos en máximos. Eu creo que sí se ven para quedar, pero o contacto humano, a relación humana é necesario. Eu boto moito de menos a clientes que todavía non poden ir a traballar aí porque teñen un código de... teñen as normas que teñen, lógicamente, para os externos é distinta dos internos, están procurando precisamente que son moi a súa forma de... os seus protocolos, vale? Sí que se ven para quedar, pero creo que nos vamos a quedar nun formato híbrido, vale? Vamos a viaxar menos, é evidente, o cual eso é maravilloso, porque vamos a gastar moitísimo menos para nós, para o sector turístico e hosteleiro e de viaxe e tal, é unha gran putada,
pero para nós, nese aspecto, vamos a rendibilizar moitísimo máis o noso tempo, vamos a poder estar máis con a nosa familia, e incluso vamos a poder ter máis clientes, co cual, a priori sí, pero o contacto humano é necesario, o sea, eu aos clientes quero seguir indo, quero que nos vexamos, que non digo que nos toquemos porque non se pode, pero sí que creo que vamos a hacer un formato híbrido, eso sí, eso seguro. Gracias. E despois, mira, Javier Fernández, que bota de menos vir ao foro a seguilo presencial de Ourense, pregúntache como se pode reinventar un pequeno hotel coa que está caendo para atraer a turistas. Sí, eso daría para outra hora e media, pero... Eso dá para moito. Eu estuve fixando, a ver, un dos factores moi importantes e intangibles que hasta ahora tiñan os hoteles era o tema da limpeza, non? Como se facía, eu sempre poño un exemplo de como se fai intangible un servizo como un elemento tan importante, unha decisión de compra para un turista que é a limpeza nos hoteles, non? E había elementos tangibles que nos permitían trasladar a cliente algo tan intensivo como a limpeza. Pois unha cousa moi básica é no váter, non? Ter esa cinta que parece que inauguras, non? Eres tío primeiro en inaugurar, rompes a cinta, inauguras, eso está super higienizado ademais. Esos elementos que hasta ahora eran importantes, pero que non todo o mundo os facía, pero que, bueno, cada vez máis, eses elementos e tratar de trasladar a través de sellos COVID, etcétera, etcétera, esa tranquilidade de que aí se está todo perfecto, pois o primeiro. Pero iso vai ser común a todos os turistas. Os pequenos, pois os pequenos probablemente terán que buscar alternativas locais, terán que buscar facer moitísimos eventos, entre comillas, dentro do que se poida facer, recuperar, é moi importante a base de datos de clientes anteriores para tratar de recuperar esas baixas, non? Chámase recuperación de baixas en termos de marketing, pero tratar, se temos esos clientes que viñeron alguna vez, cos que temos confianza, que confían en nós, se somos pequenos, tratar de facerlle unha pequena oferta ou unha invitación para que volvan a confiar en nós e que volvan a nosa casa, porque estamos falando casi de que volvan a nosa casa, se falamos dun hotel pequeno, esa relación humana, esa relación entre o turista e o que lle facía o almorzo e demais, penso nunha casa rural e demais, poñer en valor toda esa relación anterior e o ben que estuveron no noso establecemento para que volvan a sentir esa tal e que teñan a seguridade de que van a estar a salvo de calquer perigo de virus, etcétera, etcétera. E a clave vai pasar por aí. Dentro das dificultades, lóxicamente, actuales de que non podes sair da túa cidade senón por temas de traballo, etcétera, etcétera. Pero esa é a fórmula. Claro, o problema é que o mercado vai ser moito máis pequeno e entón agora a guerra vai ser moito máis crucial e estes aspectos son moitísimo máis relevantes. Os mercados, as empresas pequenas, a primeira recomendación é recuperar a base de datos dos clientes que tendes e empezar a chamar e ver como podes facer para que volvan, buscar fórmulas de que volvan, etcétera, etcétera. Eso para mí é o primeiro. Non sei se... Non teño fórmulas máxicas tampouco, se estuvera, lóxicamente, estaría noutro sitio. Nesa mesma liña, imos coa última pregunta que nos fai Emma González, a directora da Xunta de Ourense, e dice que en materia de turismo hai un debate porque todos os destinos se promocionan como destinos seguros. Eso en termos de marketing, temos que seguir insistindo en que somos destino seguro ou debería darse por feito xa e non insistir nese termo? Non, neste momento sí, porque non temos seguridade. Neste momento é precisamente o elemento máis importante, o factor máis importante de compra que temos. O difícil que é, eso empeza a ser xa como unha especie de mantra, o sea, se non o tes, peligro, pero todo o mundo ten. Entonces, o difícil para diferenciarnos da competencia nesa mente do consumidor, partindo da base de que eso xa o temos, van ser outros elementos, non vai ser esa única. Eso temos que ter por descontado, o sea, que tengas un sitio seguro por descontado. Cando teñamos vacuna, cando todo mundo este vacunado, ese nos pasa un pouco o tema isto, porque temos moi pouca memoria para o negativo. En calquer caso, sí que temos que ahora mismo comunicar eso sen ninguna dúbida, como el elemento principal, pero non o único, porque todo o mundo ten, por lo tanto temos que
temos que darlle máis a cabeciña, non é suficiente. Temos que buscar outros elementos que poidan axudar. Bueno, pois nada, moitísimas gracias, Reza, como sempre, por estar aí, non só como presidente, como ponente, como asistente, e que faz absolutamente de todo, traballar contigo, o que faga falta, é un gusto traballar contigo. Pasamos xa a segunda ponente, Laura Vázquez, que creo que a temos por aí conectada.